E hoxe temos aquí no noso podcast en Adiante Galicia o candidato do Partido Socialista á Alcaldía do Concello de Dumbría, Raúl González. Moi boa tarde. Hola, boa tarde. E como valoras a experiencia estes anos formando parte do goberno liderado por José Manuel Pequeño? Como como crees que vou a valorar eu formando parte do equipo do mellor político que deu a Costa da Morte en moitos anos? Para min é o político referente en toda a zona da Costa da Morte, porque non foi só un político bo para Dumbría, para poñer a Dumbría no mapa, senón que é un político que sempre pensou de xeito comarcal. Entón, eso é moi importante, non? É dicir, levou Dumbría por diante para tomar a comarca. Entonces, traballar este ano con el foi estupendo, foi un aprendizaje continuo. Podemos decir, Raúl, que é unha desas persoas que deixan pegada, non? Boa, eu estou me dando cuenta agora, non? Xa. Estou me dando cuenta agora porque, claro, o día a día estás aí con el continuamente e tal, e agora que ves que está que está vaciando o despacho para marchar, porque está vaciando o despacho para doume cuenta do que pasamos, e doume cuenta do excelente compañeiro que é, doume cuenta de todo o que fixo, Dios, isto é impresionante. Raúl, como recordas os teus primeiros pasos na política, que supoño que tamén terán que ver con este home? No, el chamoume. Eu estuve traballando en Ferroatlántica e creo que sofrín o primeiro ERE que houve alá nos anos a finales dos anos 80, principios dos 90. Ostras. E bueno, el dixome, mire, eu teño un proxecto para Dumbría e tal, e oye, pois estaría ben, gostaríame que te embarcaras comigo e tal. Tal é así que solamente estaba el no Concello, bueno, tiño o seu equipo de concelleiros, pero ninguén tiña dedicación nada máis que el. E había catro funcionarios, el e eu, e non había máis. No ano 91 que empecé con el. E fíjate agora o que chegamos, non? Dumbría por aquela era totalmente residual, era un concello que estaba preto de Fisterra, entre Vimianza e Sé, ninguén sabía onde quedaba, ninguén sabía tal, agora vas por aí adiante, falas de Dumbría, e todo o mundo o sabe situar no mapa, non? Entonces, xa che digo, foron uns anos de aprendizaxe continuo. Ti crees, home, esta é unha pregunta un pouco persoal, non? Pero ti crees que Pequeño, que xa daquela tiña unha idea da magnitude que podría cadar todo isto ou, bueno, ou foi un proxecto que se foi xestando pouco a pouco e foi se ilusionando pouco a pouco? Pequeño xa sempre tiña a idea de poñer a Dumbría no máis alto. Home, el cando chegou á alcaldía estaba todo por facer, non? Entón, el, cas ideas sempre que tuvo e todo eso e tal, pois sempre intentou mellorar. Pero eu creo que o que lle fixo cambiar a visión totalmente, o que lle fixo pois facer realmente pelear por Dumbría e ver que valía a pena pelear por Dumbría foi toda a problemática da ESO, non? Cando foi a problemática do ESO no ano 98, pois douse de cuenta que se a xente lle presentabas un proxecto bonito, se lle como se uniu para eso, por o problema que tuvemos ali da ESO, entonces douse de cuenta a raíz de aí, dixo el, hai que pelear por esta xente, foi cando ideou toda a construción das casas de cultura, que é un icono para o noso Concello, para que a xente tuvera contacto, socializara, tuveran contacto xente dunhas parroquias con outras, e a raíz de aí, pois sabes, diz que as revolucións están para cambiar as cousas. Nós tivemos unha revolución que foi a de eso, as revolucións se fan e non se cambia nada non valen para nada, pero nós tivemos a revolución da ESO e valiu, polo menos, Pequeño hora marcha, eu digo sempre, independentemente de polideportivos, campos de fútbol, plazas, casas de cultura, tal, tío, que ne deixas é algo fantástico, que é a señal de identidade de decir, son de Dumbría, que antes ibas por aí adiante, e de onde eres? Pois son de Dumbría, eso onde queda? Cerca de Finisterre. Agora non. Agora de son de Dumbría, con alegría, con orgullo, entendes? Entonces, eso é o que pode Pequeño presumir agora que marcha.
como se sentiu o sinte Raúl cando lle dixeron que tocaba coller o relevo e presentarse como candidato? Como foi a, a noticia? Pois foi unha noticia impactante para min, porque eu nunca pensei, eu sempre estuve con el, e a min sempre me gustou traballar na intendencia, na parte de atrás do palco, como digo eu. Claro. Eu a mí, non fui concebido para poñerme ao frente. Eu estaba moi ben traballando na parte de atrás, porque sabes que un líder ten que ter un equipo bo. Sí. Non estaba eu solo, porque está María, está, bueno, está Faustino, hai moita xente, Iván, Trillo, eu que sei. Entonces, pero bueno, pero a mí gustábame formar parte dese equipo de atrás, entendes? Para que tal, imagínate ti, agora nestas navidades pasadas, eu non tiña idea de nada, Dime, oye, vais ao despacho que temos que falar. Vais como sempre, despachos de vez en cando e tal. Mira, eu vou a marchar. Como? Así, Ostras. Estas navidades. Eu vou a marchar. Ostras. Non o crees? Claro. Non, vou a marchar. Estaría ben, oye, os anos que levas e tal, a min gustaríame que ti continuas ca miña labor, porque é o que máis tempo levas, pero bueno, e tal. Pero ao principio foi impactante. Totalmente impactante. Pasei 3 ou 4 noites sin dormir porque sei que ao presentarme pois vai a cambiar a miña vida, non? Está claro, porque se eres alcalde os 365 días do ano, as 24 horas do día, non? E bueno, vai cambiar a miña vida. Ao principio preocupado, pero bueno, tuve un apoio de todos os meus compañeiros, está claro o apoio dele, e tal, e ahora moi ilusionado, ahora a tope. Polo menos tes a ventaxa de que coñeces ben como funciona a administración, que non eres un recén chegado. Non, eso é verdade. Hai compañeros de concellos limítrofes que colleron as alcaldías hai 4 anos e nese caso lle dan un traspaso de poderes. Eu, eso non o vou a vivir, pois levo o tempo que levo, máis ou menos a sei como funciona todo. Sobre todo é o máis importante, sei como funciona o día a día do concello, eu teño moito contacto ca xente, porque o meu traballo era andar no medio da xente e tal, entonces, pois, penso que en principio nese aspecto non vai haber problema. É dicir, o traspaso de poderes dunha a outra, o funcionamento, pois, pouca diferencia vai haber, sabes? E así, a día de hoxe, para ti, cales son as prioridades para o Concello de Umbría, Raúl? Mira, eu estes días estou indo... Home, temos un programa feito e tal, pero non temos un programa feito con grandes obras ni nada deso, sabes? Sabes o que me di agora a xente, mas o que me dicía antes de facer o programa e tal? En certo modo é un reconocimiento ao alcalde que marcha, que ao mellor non lle teñen dito a él, entendes? Dicirme a min, oye, sabemos que te vas a presentar e tal, sabes o que te dicimos? Temos o mellor concello da zona en todo. Temos o mellor concello non te lees a cabeza, aguanta do que hai. Está claro que non é só aguantar do que hai, está claro que hai que ir sempre facendo cousas novas, sabes, tens que reforzar servicios, tens que reforzar o Camiño de Santiago, que eso é, bueno, algo que está aí e tal, entonces tens que facer moitas cousas, pero o principal eu creo que é o que me di a xente. Aguanta do que hai. Porque non é fácil, sabes? Porque deixanos unha herencia moi grande, entonces, pois eso, eu o que diga a xente. Polo tanto, máis que nada, o que te dis, non? Que un pode traballar con moito gusto, con moita ilusión, que non me cabe duda que a terás, pero bueno, sempre aquí é unha prioridade pois manter todo isto que se fixo e prolongalo no tempo, non? Sí, hombre, está claro. Intentaremos levar a cabo o famoso pezón que todo o mundo leva no seu programa, o pezón, que non é a panacea, sabes? Pero bueno, que conste que Pequeño intentou leválo a cabo 4 veces, Pero unha cousa é o que planificas ti desde o Concello, outra cousa despois desde as institucións superiores o que che din que podes facer, é dicir, el nunca o levou adiante porque o pezón, en vez de facer avanzar Dombría, pois nos constreñía. Entón, así, un pezón dese xeito non o queremos, non? Entón, eu intentarei volver a poñerlo en marcha, se hai posibilidades, xa che digo, reforzar servicios sociales, reforzar todo o que hai. Ahora, grandes alaracas e grandes obras e tal, non, deso nada.
entende? Sí. Pero sempre o que se faga, sempre redundando en mellorar a vida da xente de Umbría, está claro. Eu aseguro Está claro. que isto é absolutamente verdade. Estaba onte cubrindo pois un acto dun partido político e entraba unha persoa que me coñecía e me dicía que veño de Umbría e nunca non entendo como hai tanta xente visitando o bicho ese. Se refería ao Wagner. Esa é unha mostra, non, do que se pode facer. No, está claro que tamén hemos de incidir neso. Sabemos, nós, vamos a ver, eu estaba no equipo de pequeño, e sei como se pergoñou todo e tal, Claro. entendes? E ten valor, este home é un visionario. Eu vou aprender a tanto non lle chego, ojalá lle chegara, pero é un visionario, entendes? É dicir, ele rescatou a historia do noso concello, mira, puxo aí un logo, é agora mesmo un atractivo, eso está petado de xente, eso é riqueza para nós, porque a xente ven, pasa por aí, entendes? Igual que todas as actividades deportivas que facemos, entendes? Nas actividades deportivas que facemos, que vamos a facer este ano, estuvémolle como diría outro, botando contas, e van deixar aquí sobre 1 millón de euros na comarca, non só en Dumbría, que Dumbría ao final, por exemplo, en todas as competicións que fase, pois temos moi pouca capacidade hotelera, pero na zona van deixar sobre un cuantificado, sobre 1 millón de euros. Entonces, isto pequeño todo é, sabes? Entonces, isto temos que seguir aguantando e mellorando e incluso ampliando. Está claro. Raúl, como definirías a lista de homes e mulleres que te acompañan na candidatura electoral do PSOE? Hai anos, vale, acórdome cando xogaba non sei se eran nos tempos da Quinta do Buitro, así, dicíanlle que eran JASP, estes xogadores da Quinta do Buitro eran jóvenes, aunque sobradamente preparados. Exacto, sí, sí. O noso equipo tamén, é joven, aunque sobradamente, pero somos un equipo novo, eu son o máis vello. Teño 60 anos. Pero, ainda aquí din a xente que non nos aparente, pero bueno. Pero eu teño un equipo joven, xente de 30 anos e tal, é preparada, xente que está ahora no goberno, sabes, xente con experiencia, algúns levan 20 anos aquí de concelleiros, outros levan 12, e incorporamos xente nova, entonces, como diría outro, temos un equipazo. De equipazo, digo eu, que che vou contar unha anécdota. Ti de que equipo eres? Eu son de Dumbría, a mí gustaba a proposta do fútbol do Barcelona de Guardiola, pero eso acabou, porque Xavi e Iniesta non está, e agora son de Dumbría, do Dumbría. É que eu cada vez que penso ou falo ou escribo sobre Raúl González, penso no blanco, non sabes? No futbolista. Ai, sí, hola. Eu son Raúl González Lado, Raúl González Blanco. Blanco, cambia un pouquiño, non? Sí. Unha anécdota. Digo, como está sendo a vosa campaña, Raúl? A nosa campaña, vamos a ver, eu non fago meetings, eu fiz unha presentación na Casa de Cultura de Olveira, estou abarrotada, bueno, pequeño non facía este tipo de actos, por poñer unha similitud, pero estou abarrotada, se lle dixen, non, eu vou ir casa por casa, é bon, ahora mesmo, levamos percorridas a mitad das parroquias do Concello, e vexo a xente moi ilusionada, é moi receptiva comigo, moi amable, moi cariñosa, eu falo, paro, falo co xente, escuito, e eu penso que esa é a mellor campaña que hai. E non, entras nun local, das ali un speech, e xa está, non. Entonces, váleme de moito, sempre o fixen, cando era as eleccións, sempre iba a reparto de votos e tal, e collía todas aquelas as propostas da xente ou de todo tipo, a favor e tal, pero para trasladarles a pequeño. Agora trasladarmos a min, sabes, directamente. Claro. Entonces non hai mellor cousa que oír tanto os parabéns como todo o contrario, é que te digo en primeira persona. Eso é a mellor cousa, sabes? É a mellor política que se pode facer. A pé de calle. Dame a impresión, se me equivoco, rectifícame, que para eso estamos, para aprender, que ti eres dos que enredas demasiado en cada casa, ou non? Que eres un tío tranquilo? Sí. Son demasiado tranquilo, creo, porque dicía a muller nestes días
cando normalmente ahora te metes nesta movida e tal, pois deberías de estar, porque non estás afeita a moitas cousas, desde a falar na radio, como estamos falando agora, sabes, hasta facer este tipo de entrevistas, hasta falar en público, ou todo eso e tal, e eu estou facendo todo este tipo de cousas sin ningún tipo de presión nin nervios. Pois, non sei, digo, pois, algo me debe de pasar no corpo, pero creo tanto no que fago, fíjate ti, ou no que vou a facer, que falo de corazón e non teño nervios, claro, falo que o que vou a facer é tal, falo de corazón e non teño ningún tipo de tal, nin nervio, nin cousa, nin con estou, xa che digo, estou tranquilísimo, é fenomenal. Constame que, bueno, ti para presentar actos vales. Bueno, eu... por unha tontería, fíjate ti, por unha tontería un ano de cando empezamos, xa hai 20 e tantos anos, cando empezamos cos carnavales en Dumbría, que non había ninguén que quería presentar os carnavales. Xa che digo que daquela éramos 4 personas no Concello, dixen, bueno, pois, sube o arriba e presenta. E tuve no que facer ben que hasta este ano que presentou o técnico de deportes, Ferrío, presenten todos os anos. Cada ano iba incrementándose a xente, o público que ven aquí ao carnaval, non? Hasta chegar, por exemplo, o ano pasado, bueno, a 1.500 personas ou así. Entonces, crees que non iso dache un saber estar, sabes? Non te das de conta, e ao mellor iso tamén influye en que eu fale así contigo, por medios e tal, ou que fale en público, sin esa presión, ao mellor de meter a pata ou eso, sabes, ou sin os nervios, pode ser, pode ser. Para ir acabando, o teño comentado con Pequeño en moitas ocasións, tanto en programas como en privado, de que, bueno, ti falabas dese Concello de Umbría que comezou con 4 persoas, evidentemente os hai máis recursos, pero tamén os concellos asumen máis responsabilidades. Ti non crees que o mellor é unha pregunta así por falar un pouco, non? Que os concellos deberían ter un pouco máis de autonomía, máis poder, máis recursos, de que non sei se un novo pacto local ou non sei onde diríamos camiñar, pero estades cada vez máis colapsados de obrigas, non? Home, claro. Vamos, obrigas metenchas que queiras, o que pasa é que os recursos arréglate ti cos teus recursos, sabes? Obrigas todas. Aparte de que nós en Dumbría estamos facendo moitas cousas que non son da nosa obligación, pero, entendes? Tens que facer, porque hai xente que non... É dicir, un concello rural, nós, por exemplo, nas oficinas do concello, imagínate ti, faise de todo. Desde pedir cita para a Seguridade Social, para o médico, tramitar licencias de caza, con recursos do concello, entendes? É dicir, moitas cousas... Dame agora a cabeza, por exemplo, a lei animal, a lei de bem-estar animal, que entrou en vigor no 2017, no que os concellos están obrigados a, se hai cans por aí para sueltos, hai que recollelos e tal, pareceme moi ben, pero non é normal que, por exemplo, nós que paguemos cada ano 40 ou 50 mil euros en recoller cans, é que a Xunta non nos dé ningún tipo de compensación económica, e así con 40 mil cousas, sabes? É dicir, os concellos teñen moitas obligacións, pero despois o presupuesto e cartos que che veñan a maiores moi pouco, sabes? Creo que estamos de acordo. Raúl, de verdade que foi un auténtico placer compartir estes momentos contigo, e me gustaría ir con unha última pregunta. Ti que lle dirías a un veciño de Umbría que poida escoitar esta entrevista? Que lle dirías, ainda que xa estás dicindo casa por casa? Eu diríalle que estea tranquilo, que Dumbría, noso lema de campaña, Dumbría camiña. Dumbría camiña. E Dumbría, ainda que para min vais un pai, pois pasa como nunha familia, cando se vai un pai ou unha nai, pois tens que seguir camiñando, non? E nós tamén, vais un pai para min, e creo que un pai para Dumbría en general. Dumbría camiña, que estean tranquilos, porque se eu son alcalde a partir do día 28, pois seguirá todo funcionando igual, e eu vou ser o mesmo de sempre. Porque eu, por exemplo, este fin de semana houve unha competición aquí moi importante nas instalacións deportivas do Conco. Houve aquí un campeonato de categorías inferiores de fútbol, e avisaron a última hora que lle facía falta xente de protección civil
para ordenar o tráfico fun eu. Entende? E a xente extrañaba. Como vai o próximo? Como está o próximo alcalde de Dumbría dirixindo o tráfico e aparcando o coche aí? Fíxeno sempre, non? Entonces a xente que estea tranquila. Eu von a traballar por eles, Dumbría vai funcionar igual que funcionaba hasta ahora e vou ser a mesma persona que fun sempre. Que estean tranquilos. Pois Raúl González, moitas gracias e moita sorte, amigo. Moitas gracias a ti por darme esta oportunidade de poder expoñer